Ah, boas, compañeiros e compañeiras. Son Breixo Portela Sallans, de cuarto C. E vou vos recomendar a triloxía Guardiáns de la Ciudadela, escrito por Laura Gallego e da Editorial Montena. O primeiro libro desta triloxía, El bestiario de Axlín, trata sobre unha nena, Axlín, que vive nun mundo donde os monstros son os que mandan. E así, para saber defenderse deles, decide plasmar nun libro todo que aprende sobre eles na viaxe que emprende. E así, a xente que lea o libro, que poida saber máis sobre eles e poder saber como defenderse. Se vos gusta este libro, tamén podes ler os outros dous da triloxía que eu lín en formato electrónico. O seguinte, El secreto de Xein, e o terceiro, La misión de Rox. E se ledes esta triloxía e vos gusta, tamén podes ler outra triloxía tamén escrita por Laura Gallego que se chama Memorias de Idún, que eu estou lendo e gústame moitísimo. Adeus!